A mellor música en galego volverá a resoar nos bares de Pontevedra. Despois dun ano de silencio pola pandemia e outro apostando polos exteriores, volve no seu formato orixinal o Galegote Rock. Volvemos a unha nova edición de verdade, coa xente de pé, coa xente nos bares, porque esta é unha aposta tamén o Galegote Rock pola dinamización da cidade, pola dinamización dos locais. Unha aposta para poñer en valor a nosa lingua nos circuitos comerciais, nos bares e nas salas, onde a lingua galega ten tamén cabida e onde ademais ten éxito. A 10ª edición da cita comezará o xoves 28 de abril. Ata o sábado 30 actuarán grupos de estilos ben diferentes: Jaipó, Copa Turbo, Silvestres, Ruxe Ruxe, Moucho, Eladio y los Seres Queridos, Chris K DJ, Xeración Sónica, Celtiaire Beire, Gran Poder, Berto e Carlos Crespo DJ. É un espazo, Galegote Rock, onde apostar por programar música de calidade que ademais é feita en galego, de diferentes estilos, feita desde Galiza e feita en galego. Porque a música de calidade tamén é en galego. Os concertos desenvolveránse en ambiente case prepandemia. Serán case todos en interiores de espazos como o Grifón, a Sala Carma ou o Diaño. Nos bares non só se bebe e se come, que non é todo gastro. Que gastro é bebida, é diversión e sobre todo música, e se pode ser en galego outra vez, pois mellor que mellor. Pedimos ao público que veñan a apoiar estas bandas para que podan facer unha terra como fixeron as Tansugueiras no concurso este. Que a base está aquí, somos nós, aínda que teñamos bandas como Ruxe Ruxe que levan 30 anos, pero que parte tamén de todo isto. Este ano o Galegote Rock aposta ademais por recuperar o espírito xabarín co fomento de cancións na nosa lingua entre as novas xeracións. Queremos reivindicar que a música en galego, sexa hip hop, electrónica ou rock, tamén fai nación, tamén fai identidade. Un exemplo que foi do que partimos foi o Xabarín Club. Que o lema está claro: a nosa música mellor en galego.